Non podo falar máis que no meu propio nome ou pola miña propia experiencia. A relación coas drogas é tan individual e íntima que non me atrevería sequera a facer ningunha afirmación rotunda sobre a túa. Vai ser certo que fomos moitos os que sentimos unha forte curiosidade que nos achegou a ese descoñecido mundo, non só sen medo, senón con verdadeira avidez. Todos pagamos a factura do erro. Moitos morreron prematuramente, outros un pouco máis tarde. Algúns aínda arrastran a súa adicción como unha pesada condena, milagrosa e penosamente vivos. Algúns sobrevivimos, ningún intacto. A diferenza de William Burroughs, eu non tomei notas durante eses anos. Na introdución de Naked Lunch, Burroughs di: non me recordo con precisión a escribir as notas publicadas agora co título O xantar espido. Foron escritas mentras, como el mismo di, padecía a enfermidade, a adicción. Non podería, aínda que quixese, que non quero, narrar cronolóxicamente o acontecido. Non podería, pois non tomei notas, e a miña memoria, como a de William Burroughs, borrou o que considerou oportuno, e de seguro fixo ben. Pero non son importantes os episodios sórdidos ou sinistros que sempre rodean o mundo do consumo cotiáns de drogas. Eses momentos describíronse en moitos libros, mostráronse en múltiples reportaxes, recreáronse en moitas películas. É a metamorfose íntima, a reacción físico-química metafísica da droga, a heroína, ao fundirse coas células do meu organismo, o que quero recordar. Hai un proceso, eu vivino. Non sei como viviron os meus compañeiros nesa viaxe, pero na miña narración estarán presentes en cada palabra, en cada letra, na miña memoria. En mala hora aconteceu. Oxalá pudese volvervos a vida a ti e a moitos máis, a nosa particular axenda de amigos mortos. Oxalá fose posible advertir os que pasean inxenuamente agora mesmo polo fío da navalla. Oxalá.